Quen non coñece un can ou un gato que se partise en algún dente? ¡Hala, bruto! E normalmente decimos, queda feo, pero queda así. No. Hoxe imos explicar o que debemos de facer cando algún dos nosos animaliños se lle parte un dente. Porque eso pode dar complicacións. Pois mirade, o primeiro que vos teño que explicar é un pouco como funciona un dente. O dente ten principalmente tres partes. Unha parte de dentro, por onde van un vaso, un nervio, que se chama pulpa, canal pulpar, que é un buraquiño que hai no interior do dente. Eso está rodeado de dentina, que é o que, digamos, que o recheo do dente, non? O que nos fai a maior parte do volumen do dente. E a dentina é porosa. E ademais é sensible. Quero decir que se a dentina queda exposta ás bacterias que hai na boca, a comida, non sei, aos estímulos térmicos, doi e ademais as bacterias poden entrar, e de feito normalmente entran. E o esmalte, que é unha cuberta durísima que non ten células e que é impermeable. Se rompemos un dente e supera o espesor do esmalte e queda exposta a dentina, dúas cousas, por tanto, eso doi e eso prácticamente sempre se vai infectar. A ver, o corpo vai intentar reparar, fai o que se chama dentina terciaria, que fai, queda aí como unha marca marrón, e vale, xa é unha cicatriz, pero normalmente non consigue evitar que entre, entren as bacterias, e agora diredes, pero que di este presunto veterinario? Eu nunca vi un dente infectado. Claro, a ver, agora explico o que pasa. A dentina ten como se fosen unhas cables ou uns buraquiños, así, unhas tuberías pequeniñas que levan ata a pulpa, non? Ata ese orificio central que recorre todo o dente e chega á raíz. As bacterias chegan aí, van baixando e cando chegan á raíz fan a infección de arredor da raíz no oso que hai aí, de maneira que pode desfacer o oso, facer unha acumulación de pus e, nun caso extremo, chegan a facerse comunicacións anormais entre a boca e o nariz. Ou, tamén nun caso extremo, pode chegar a desfacer o oso que hai por aquí, pola parte de abaixo da mandíbula, e favorecer que a mandíbula rompa. Entón, que pasa se rompe un dente? O ideal é ir ao veterinario e que mire que pasou. Se é unha cousa superficial e que en principio non está infectada, tal, ao mellor pode repararse. Pode sellarse a zona, evitar que entren as bacterias e, ao mellor, facemos unha reparación sincera. Nun caso máis gordo, onde o dente xa este infectado ou mordo por dentro, pero non teñamos ese desastre feito aí despois da raíz, pode facerse unha endodoncia. A ver, non sempre se pode facer, pero a veces é viable. E moitas veces, se o dente sabemos que nos vai dar complicacións ou xa estemos, pois ese dente hai que quitalo. Acerca desto, comentar que o ideal é facer isto con medios específicos. Quero decir que se temos algún problema relevante odontolóxico, o ideal é ir a un veterinario que teña radioloxía dental, porque para facer estas intervencións é necesaria, e que teña tamén unha estación dental que permita que as extraccións menos sinxelas se poidan facer de maneira menos traumática, máis segura, que non nos queden por aí trozos de raíces e cousas así, porque se queda, resulta que non arreglamos nada. Cando volvades a ver un dente roto nun can ou nun gato, en serio que vos ides a quedar tan anchos? Eu creo que despois de ver este vídeo, non. E se non estades de acordo, pois discutimos aquí na caixa de comentarios. Pois apeteceme discutir. Se estades de acordo, agradecemos que nos dedes un like. Sabedes que estades invitados a formar parte da familia cada vez máis grande de veterinario de familia, e que sempre metedes aquí, ao vosso veterinario de familia. Biquiños, ata o próximo vídeo.